Semana os cacos intentaron entrar nun local situado na zona portuaria e nunha vivenda do lugar de Outeiro. Aumenta a preocupación entre os veciños e veciñas de Portodosón ante o incremento dos roubos. Os amigos do alleo non só visitan os bares da zona, senón tamén algunha que outra vivenda. A pasada semana era o Bar Conde o que recibía a visita dos ladróns. Esta semana foi o Bar Acuario. Porén non levaron nada. Tras romper os cristais da porta, os ladróns fuxiron, presuntamente porque algo se asustou e decidiron escapar. Malia isto, nos negocios non están tranquilos. Estamos bastante preocupados polos últimos feitos que de escoitar que entraron aí nun bar de día, según parece amenazaron a señora, e despois polo que pasou aquí ao lado noso, aquí de noite tamén, romperonlle os cristales da porta para abrir os pasadores, pero deberon de ver algo raro, entonces marcharon. E claro, estamos alerta, como é normal. Ademais dos bares, tamén se están a producir roubos nalgunhas vivendas, como no lugar do Outeiro, según indican os veciños, un individuo se entrou nalgunha casa. Así aí no Bar Acuario entraron un día destos. Entraron aí un día destos, pero non lle dou margen, conoces que debe de pasar alguén ou romperon un cristal, pero non. Sí, nosotros somos de Coruña, pero sí, escuchamos el día de Nochebuena le quisieron entrar ahí en el Acuario, entraron en Ramón Conde también, o sea, y que dice que está entrando por casas también, por ahí por el Outeiro. Ahora hay que tener cuidado, antes teníamos las puertas abiertas, pero ahora hay que cerrarlas con llave. Hay que cerrarlas con llave. O incremento dos roubos neste tranquilo municipio xerou a alerta entre os veciños que se están a incrementar as medidas de seguridade para evitar un desgusto. Hacía bastante tempo que non pasaba algo desto, anos atrás sí que tiña pasado, pero últimamente non pasaba, entonces sempre se alerta está máis ao loro. Pecha un poquinho todo mellor e mira todo antes de cerrar, hai que revisar todo. Moitas gracias.